día a todos e a todas. Grazas por estar un ano máis na Volta aos 9. Van para 6 que facemos este acto. Gracias aos familiares que están presentes, gracias aos amigos da Volta aos 9, gracias a Ismael, ao Moreno, a Javi, a Noli, os irmandiños de Vincios por acompañarnos nesta homenaxe anual que realizamos no mesmo lugar en que aquel 15 de outubro de 36 foron asesinados 9 veciños de Valmiñón. Este ano ten, por eso das cifras, un especial significado, porque estamos no 75 aniversario daquel crime. Hoxe celebramos únicamente este acto sinxelo, como todos os anos, pero dende o Instituto de Estudos Miñoranos e máis dende a Comisión de Volta aos 9 temos pensado que no mes de novembro realizar algúns actos especiais en conmemoración destes feitos, sobre todo porque os 9 non son máis que o símbolo de moita outra persecución que houve no Miñor e en toda Galicia. Os 9 é o macho que nos alumea, o sinal que nos indica, pero temos que empezar a volver a falar dos irmáns Villafiles, dos irmáns Pérez Luís ou dos Ineses, dos irmáns Mandado, de Benavides, dos 3 alcaldes do Valmiñón que foron encarcelados por defender a legitimidade democrática, a Manuel Alonso, alcalde de Nigrán, que tuvo que sufrir a persecución, especialmente sufrida moi duramente no caso da súa muller Rosa, de Agustín Villafiles, alcalde de Bayona, condenado a morte e que conseguiu que a súa condena non fose máis alá dos 30 anos de cadena perpetua e que despois morreu en Argentina, en Buenos Aires, e a José Pequeño, alcalde de Gondomar, encarcelado na causa, perseguido, finalmente a vida sufrible do franquismo dos anos 40 levouno tamén xa moi maior, con 60 anos, a marchar a Buenos Aires e morrer alá. Así que de todos eses, que aproximadamente unhos 200 persoas encausadas, condenadas do Valmiñón, temos que falar con calma, porque temos que empezar a construir a historia. Pero para construir a historia temos que poder falar das víctimas, como falamos hoxe, pero temos que poder falar dos victimarios e temos que empezar a dicir os seus nomes. Temos que tamén falar dos salvadores, porque tamén os houve, no Valmiñor tamén, e eses nomes teñen que salir adiante, salir á luz. Cando víctimas, victimarios e salvadores sean de dominio público, estaremos na historia e non estaremos na memoria. Ahora ainda estamos na memoria. É especial este 75 aniversario e por eso vamos a realizar unha serie de actos en torno a intentar pasar da memoria á historia, intentar que isto sexa xa exclusivamente historia. Pero aínda non o é. Mirade, teño unha noticia que darvos agora porque nos afecta a nós, ao Instituto de Estudos Miñoranos especialmente. Estamos, e agora algúns de nós marcharemos para lá, outros compañeros están alá, exhumando unha fosa na parroquia de Grandal, en Pilar Maior, perto de Pontevedra. Houbo todo tipo de atrancos para que isto se realizase. Insidias, prohibicións por parte da locura de algúns veciños ali. Pero ainda estamos nesa etapa. Ainda estamos nunha etapa en que non se pode falar de víctimas.
cando empecemos a falar, repito, de víctimas, de voluntarios e de salvadores, estaremos xa noutro momento.